Bos días a todos e a todas. Teño que decirlle ao noso coordinador comarcal, a Román, que lonxe do que el di, que crucei Galicia do norte a sur, podería ser para min algo tremendo. A verdade que vou a defender, como fai Ferrín, justamente ese eixo magnífico industrial norte-sur que somos Ferrol e Vigo, e, por lo tanto, como eu tamén, aínda que abogada, teño herdanzas e teño pasado e teño presente e seguramente futuro metalúrxico, estou encantada de estar hoxe con todos e con todas vos. Estou encantada ademais porque, obviamente, para unha organización pequena, ter a sorte de presentar as candidaturas en 7 municipios dunha das cidades, das comarcas máis importantes de Galicia, pois non pode ser máis que unha honra. E ademais unha honra porque, como estades a ver, son todos e todas elas persoas novas, con sabiduría, con experiencia, ou mellor non na política, pero sí experiencia que vai aportar sabia nova á vida municipal, e sobre todo porque os cidadáns e as cidadás, os veciños e veciñas de cada un deses municipios van a saber da importancia que é ter concelleiros e concelleiras de Esquerda Unida nos seus concellos. Esquerda Unida, cando chega aos municipios galegos, cambia a realidade na que se inserta. Por eso as campañas son tan fortes contra nós. Cambiamos radicalmente a política municipal e, ademais, facemos posible que realmente muden tamén as políticas nos termos puramente sociais. Creo que é sinxelo comprobar como, por exemplo, nunha cidade da que eu proveño, na que tampouco tiñamos ningún concelleiro e concelleira, tivemos a conquista de acadar 4 concelleiros e concelleiras, e vos podo asegurar que no día de hoxe parte, e non é ser nin presumir por nada, senón que parte de toda do centro neurálxico da acción política pasa polas mans de Esquerda Unida. Falaba antes Rubén dunha iniciativa moi interesante que, ademais, os profesores universitarios e catedráticos, os máis relevantes do noso país, como é Xaquín Álvarez Corbacho, como son os Irmás Lagos e demais, levan pregonando durante toda a transición da necesidade de cambiar tamén a política fiscal, a política tributaria nos propios municipios e facer realidade a redistribución da renda a través dos nosos municipios, con escaso, como lle digo sempre a Xaquín, con escaso éxito, por certo, pero decirvos que, grazas á acción política de Esquerda Unida, do Grupo Municipal e da Organización de Ferrol de Esquerda Unida, nos fixemos unha batería de propostas que non soamente gravaban as vivendas que se atopaban baleiras con un incremento do 50% no seu IBI, senón que, ademais, fomos capaces de introducir unha exención tributaria para todas aquelas persoas que a día de hoxe se atopasen en desemprego con un marxe e límite legal, que era o que nos decían, dun máximo de 3 anos, ou fomos capaces de, con ese ánimo depredador dese tsunami urbanizador e o mal facer do noso país, de introducir taxas ecolóxicas, taxas que, por exemplo, tamén gravasen os solares que se atopen baleiros e demás. Teño que decir que isto foi un acordo político co Partido Socialista dende a oposición, pero lamentablemente no día de hoxe o Partido Socialista en Ferrol decidiu pactar a política de taxas co Partido Popular, eliminar eses novos impostos que creáramos en nome da esquerda ferrolana nese caso, porque evidenciaban que realmente tiñan intereses comuns no que atinxe a parte máis importante dun orzamento como é a súa parte de ingresos. Por tanto, unha honra, porque lonxe do que gustan decir o resto dos políticos, sempre digo que non hai política máis fermosa que a municipal, é a política do concreto. O capitalismo entra polas portas dos municipios galegos e nós temos a obriga de resistir frente a ese capitalismo, pero de decirlle aos traballadores, ás traballadoras, aos cidadáns do seu conxunto, que hai outra maneira de facer política. Ese é o nome de Esquerda Unida. Por lo tanto, resistencia, pero proposta e alternativa. E para eso vamos a entrar con forza nos municipios que hoxe están representados. E con forza en tempos difíciles,
en tempos difíciles tamén para nós, compañeros e compañeiras. Difíciles porque hai unha crise na democracia, me atrevo a dicir que non hai democracia. O sistema capitalista é incompatible coa democracia. Decía Muñer que efectivamente o capitalismo nos dá unha serie de liberdades que despois nos impide exercitar, e esta é a realidade que temos. Lamentable foi, por non decir que profundamente incorrecto, que o presidente de goberno verbalizase con exactitude que realmente non había democracia, porque ele nos dixo aos traballadores e traballadoras do conxunto de España que mandaban os mercados, e nos decimos que non mandan os mercados, senón que mandan os políticos e as políticas que teñen que representar os intereses de clase, que no noso caso son a maioría da poboación, non os intereses dos grandes mundos mediáticos e dos grandes mundos empresariais que no día de hoxe están representando o conxunto dos escanos que hai nos distintos parlamentos do noso país e tamén do conxunto de España. Tamén o Bloque Nacionalista Galego en Galicia ten intereses, neste caso empresariais, e ás veces cando gobernou e votou defendía non os intereses dos galegos e galegas, senón os intereses de grandes grupos empresariais. Velaí Tojeiro, velaí Inditex e velaí outras moitas grandes empresas que, aínda que galegas, compañeros e compañeras, son absolutamente depredadoras multinacionais no mundo. E tamén Esquerda Unida ten que rachar esta mensaxe de ZP dicíndolle que, señor Zapatero, si temos que reivindicar a política con grandes palabras, con P de mayúscula. Non vamos a consentir que sigan a gobernar os mercados, porque non é certo. Outro día escoitei con atención unha entrevista que Juan Ramón Lucas lle facía a ministra de Economía, a señora Salgado, e quedei bastante sorprendida porque a ministra de Economía, ante unha pregunta que lle formulou Juan Ramón Lucas, dixo con claridade que esta reforma das pensións non era necesaria porque estaba prevista para ser aplicada no 2040. Non aplicada, senón con previsións para 2040. Eu quedei bastante sorprendida porque foi moi clara. Dixo non é necesaria. E pensei certamente que o periodista en cuestión lle iba a preguntar algo moi obvio, señora ministra, pero se non é necesaria, por que vostedes fan e sacan adiante unha previsión que eu me atrevo a dicir, e xa o digo nestes días, con carácter absolutamente técnico, xa ni política, é a maior agresión da historia da democracia contra os traballadores e traballadoras, pero tamén contra o estado de benestar. Xa sei que os medios ás veces están para defender aos poderosos e efectivamente o señor Juan Ramón Lucas non lle fixo a pregunta que eu esperaba, pero a pregunta sí que a deixo no aire. Si non é necesaria a reforma das pensións coas previsións que temos porque son para 2040, por que razón o goberno socialista, que di que é socialista, por que razón ataca directamente a clase traballadora e prívanos dun dos dereitos que polos que moitos dos que estades aquí, estaba Carlos Núñez, Valdino Varela, non quero deixar a ninguén na estacada, a Conchita, moitas persoas que estivechedes na cadea para que este país poidera contar con unha serie de dereitos como é a xubilación, como é a pensión de viudedade, como é a pensión de orfandade, como é a pensión a favor de familiares, como son as pensións non contributivas. Por que razón temos que atacar a clase traballadora? E mirade, é unha cuestión puramente ideolóxica. É unha cuestión puramente ideolóxica. Estas medidas, todas e cada unha delas, como sabedes, estaban planificadas pola FAES, que está liderada por un señor que se chama Aznar. Mesmo onte traballábamos na executiva do partido e decíamos das medidas que a FAES puña en riba da mesa, faltaba unha, que era a enerxía nuclear. E, curiosamente, casualmente, nestes días xurdiu tamén a batalla sobre a enerxía nuclear. De tal xeito, compañeros e compañeiras, que hai un pacto, un consenso económico que ten nomes e apelidos que se chaman
Partido Popular, claramente, e Partido Socialista Obreiro Español. E non nos enganemos máis. Podemos decir e caer en tactismos o que queiramos, pero o certo verdade é que as políticas que está levando adiante o Partido Socialista son de dereitas. Mirade, lonxe do que está a facer contra a clase traballadora, que, como ben sabedes, fixo a contrarreforma laboral máis brutal da historia da democracia, a máis brutal. Eu me atrevo a dicir que non hai defensa posible no día de hoxe para os traballadores e as traballadoras, non hai defensa posible cando poden acudir a un despido en termos preventivos tan só porque unha empresa poida ter nun futuro perdas. Esta é a realidade. Non hai defensa posible cando ademais nos están dicindo que eliminan non a negociación colectiva. Non hai defensa posible cando fan todo o que están a defender nestes días, non só nos medios de comunicación, senón en todas e cada unha das normas que están a aplicar. Pero mirade, atacaron tamén aos traballadores e as traballadoras sendo innecesario e inútil, rebaixándolle aos funcionarios e funcionarias públicas o 5%. Atacaron aos traballadores e as traballadoras cando lles conxelaron directamente as pensións nun estado, xa non vamos a falar das pensións galegas, cuya media de pensión está en 879 euros. Esa é a media española, da que non fala o goberno socialista e da que, sorprendentemente, o señor Rubalcaba ten a desgraza de citar como exemplo Suecia ou Finlandia. Nos lle decimos, señor Rubalcaba, queremos nos as pensións suecas ou finlandesas porque están no día de hoxe nunha media de 1.800 euros. Nos sí que queremos esas pensións para todos nós. Tamén, como ben sabedes, nos atacaron as mulleres con aquela esmola que nos deron, que foron aqueles cheques bebés, unha esmola, pero polo menos era algo. Atacaron ao Estado Benestar cando ao final o Partido Socialista deulle a razón a Esperanza Aguirre dicindo que non había que aplicar con carácter retroactivo a lei de dependencia. Compañeiros e compañeiras, tanto cacarear contra Esperanza Aguirre e ao final aplicaron as políticas que defendía Esperanza Aguirre. Todas estas accións, un pequeno exemplo, todas contra os traballadores e as traballadoras do conxunto de España. E mentras facía isto, con a outra man tendida, dáballe regalías sinxentes para os poderosos. Velaí non só os 15 puntos do PIB que nos gastamos nesa atrapallada do rescate dos bancos, eses bancos que son os causantes da crise, senón que, ademais, tiveron a grande desfachatez de suprimir o imposto de patrimonios, de incrementarnos ao conxunto dos traballadores e traballadoras 2 puntiños de nada do IBE, nada, unha cousa pequena. Tiveron tamén a desfachatez de rebaixar todavía máis, compañeros e compañeras, o imposto de sociedades, o único imposto que, con datos técnicos, non había problema por parte nin siquiera dos pequenos empresarios e dos autónomos, algún dos que tivera fórmulas xurídicas de sociedade anónima, non había ningún problema técnico respecto a esta cuestión, pero, sin embargo, eles colleron e lle fixeron un pequeno regaliño para ao imposto de sociedades. Por suposto, 0 céntimos de euros para loitar contra o fraude fiscal. Por suposto que eso sí unha medida de esquerdas. A supresión inmediata das SICAVs. Esas empresas, non, como di Cayo Lara, que con un señor e 99 mariachis xa teñen esas sociedades de inversión colectiva que se chaman, que tributan, compañeros e compañeiras, a 1%, Inditex e demais, a 1%, compañeros e compañeiras, cando as sociedades, no imposto de sociedades normais, estaban tributando o 32,4%. Ese factor que lle poníamos nos en riba da mesa de supresión inmediata das sociedades de inversión colectiva, casualmente o goberno socialista dixo que deso ni tocarlo, a pesar de que, compañeros e compañeiras, hai 3.000 sociedades de inversión colectivas no Estado español, eses que teñen as mans cheas de beneficios empresariais, pero o goberno socialista, que di que é de esquerdas, di que a esa xente non se lle toca. Ademais, por suposto, como ben sabedes, privatizaron un elemento fundamental dun Estado, eso que nunca pode estar nas mans privadas, igual que a enerxía, as torres de control. Mais alá do debate cos controladores aéreos, é unha barbaridade privatizar as torres de control dun país, dun Estado, que é un elemento de seguridade. Privatizan a ENA,
privatizan o 30% dos aeroportos, casualmente que son rentables, porque os outros tampouco les vamos a dar. E, por suposto, compañeros e compañeras como o máximo da esquerda privatizan as caixas. Bueno, aquí hai que decir unha cousa clariña. Os compañeros e compañeras galegas que defenderon con ahínco a fusión das caixas, a mí me gustaría que no día de hoxe compareceran a explicarnos algo, porque ao final, o tempo deulle a razón á Esquerda Unida. O tempo deulle a razón á Esquerda Unida. Era unha xogada maestra para privatizar as caixas, e así está sendo. Eso tamén en nome da esquerda. E despois, como sabedes, por suposto, unha reforma de pensións que non soamente é que nos estén dicindo que queren rebaixar a idade de xubilación a 67 anos, alongar, senón que ademais están dicindo barbaridades, porque están exixindo o parámetro da negociación, nos está dicindo que cando menos, para poder ter dereito a unha prestación pública, a vacancia mínima para poder ter acceso a unha prestación pública, están dicindo que poden exixir o que pide o goberno un mínimo de 20 ou 25 anos. Se isto o aplicamos nun mercado laboral como o español, no que a xente nova non entra ao mesmo, desgraciadamente, aos 30 anos, aos 25 ou aos 26, é tanto como condenar a parte da poboación á pobreza inmediata. É unha insensatez. Isto por unha banda, porque por outra banda, como sabedes, está inmerso, e isto ten parte da explicación do asunto, non solamente nesas políticas que tamén terá algo que ver de exixencias por parte de Alemanha e sobre todo do mercado para privatizar absolutamente todas as pensións, pero está inscrito, compañeros e compañeiras, lamentablemente, naquela cuestión que Izquierda Unida combatiu con moitísima forza, como foi o mal chamado Tratado Constitucional, que despois acabou nunha especie extraña de Tratado de Lisboa e que ao final acabou nunha estrategia de Lisboa que, se ledes con atención as recomendacións que nos fan respecto do ámbito laboral e do ámbito das pensións, di con claridade o que queren para as pensións. E isto é o que está aplicando o goberno Zapatero. E o está aplicando, ademais, nun marco que, como dixo con honestidade a señora ministra, non é necesario, porque, ademais de que se vai a contabilizar no ano 2040, o certo verdade, compañeros e compañeiras, é que a Seguridade Social goza de moi boa saúde, temos un fondo de reserva de 64.000 millóns de euros, temos superávit por enriba dos 2.500 millóns de euros, e ademais, se lle fixeran caso as recomendacións do Pacto de Toledo, esas que é o único causante da ruptura do Pacto de Toledo na historia da democracia, o señor Zapatero co seu goberno socialista, pois resulta que deberían de atender algunhas cuestións. Por exemplo, nos están dicindo no Pacto de Toledo, calquera que tenga interese para que o lea, nos están dicindo que un dos problemas graves e severos que ten España é a natalidade. Pois, señor socialista do Partido Socialista, señor Zapatero and company, empece a aplicar políticas para favorecer a natalidade, para que as mulleres deste conxunto do Estado podamos ter, en algún momento, pois, descendencia, para que, ademais, podamos contribuir á Caixa da Seguridade Social. Curiosamente, aínda que eso di o Pacto de Toledo, nin un céntimo de euro. Bueno, que vamos a decir de Feijóo, que tamén o podería facer, que vamos a poder a decir de Feijóo? Ningún céntimo de euro, ninguna proposta política para defender ese dos elementos sustanciais que destaca xustamente o Pacto de Toledo. Pero que ademais o Pacto de Toledo di cousas bastante interesantes. Por primeira vez tamén conclúe as recomendacións claro e alto, dicindo que non hai acordo sobre o alongamento da idade de xubilación aos 67 anos. E di outra cousa máis. Nos di tamén que non hai acordo no tema da conxelación das pensións, pero curiosamente, isto que tanto defendía o goberno socialista, agora vai a ser o goberno socialista que, desatendendo as recomendacións
do Pacto de Toledo, rompa co Pacto de Toledo como primeiro eslabón da historia da democracia e, por suposto, aínda que sí que reconduxeron un pouco o asunto, vai ser vía anteproxecto de lei, non decreto lei, anteproxecto de lei, para que, ao final, a maior agresión contra o sistema público de pensións, que foi un dereito que loitamos os traballadores e traballadoras deste país para conseguilo, pois, ao final, van a conseguir o seu obxectivo a través xustamente de esa revisión. En ese contexto, que ten que facer Esquerda Unida? Pois nos creemos que o que ten que facer Esquerda Unida é o que estamos defendendo colectivamente no conxunto do Estado español, que é defender con ahínco que hai razóns sobradas para organizar aos traballadores e traballadoras e para combatir estas agresións organizándonos e, por suposto, convocando unha folga xeral. Unha folga xeral que para a Izquierda Unida e para a Esquerda Unida ten que ser no conxunto do Estado español, porque os traballadores e as traballadoras, como decía o noso ben querido Marcelino, ante as agresións non poden negociar, o que teñen que facer é combatir, e iso é o que temos que facer nós, combatir, organizarnos e loitar. E é certo que o día 27 de xaneiro neste país hai convocada unha folga xeral. Esquerda Unida, existindo coincidencia nos plantexamentos con distintas organizacións sindicais e colectivos sociais, digo, coincidindo cos plantexamentos no que atinxe a reforma de pensións, vai apoiar esa folga. Pero da mesma maneira que digo isto, digo o seguinte: Esquerda Unida non vai a facer de contrapiquete contra ningún sindicato de clase que está legitimamente defendendo o que estima. Non vamos a ser a voz da ultratumba para atacar aos sindicatos de clase. Os sindicatos de clase non son os nosos enemigos. Os nosos enemigos son, neste caso, o goberno socialista, responsable do que está a pasar, a patronal e, por suposto, esas políticas económicas de dereitas nas que coinciden PP-PSOE. Nós non vamos a utilizar a folga para atacar a outras forzas sindicais. Digo alto e claro, mensaxe rotundo para algunhas voces de ultratumba que están dicindo algunhas cousas. Hai coincidencia nos plantexamentos políticos, hai coincidencia en que a reforma de pensións vai a supor o ataque máis brutal contra a clase traballadora, vai a supor que realmente as mulleres fundamentalmente quedemos sin dereito a pensión, non solamente polo feito da maternidade, senón polo feito das nosas cotizacións á Seguridade Social, polo feito de que temos uns salarios do 30% máis baixo que os homes, polo feito de que case sempre temos contratos a tempo parcial e polo feito de que en Galicia moitas das mulleres que teñen rostro son agrarias e van a quedar excluídas dese sistema público de pensións, xunto cos xóvenes, como hai coincidencia, vamos a mobilizarnos e vamos a apoiar esa folga xeral. Pero, compañeiros e compañeiras, non vamos a utilizar esa folga para atacar a ninguén. E dito isto, e para xa ir rematando, como eu sei que hai moita xente desencantada votante do Partido Socialista, creo que os desencantados do Partido Socialista, eses homes e mulleres que sei ben que son de esquerdas, hoxe teñen a súa oportunidade. Aquí hai 7 compañeiros e compañeiras, 7 representantes e representantas que van a acudir ás urnas, que van a defender aos traballadores e as traballadoras, que van a defender outro modelo municipal distinto, no que hoxe da actuación vertebral sexan as políticas da democracia participativa, porque, compañeros e compañeiras, se nós, que non solamente somos roxos, ecoloxistas, feministas e pacifistas, o que sexa, se nós, cando chegamos aos concellos, non cambiamos o xeito de facer política, para pouco serviríamos. Eles teñen a obriga de cambiar tamén o xeito de facer política, e no centro da actuación, por suposto, a democracia participativa. Non vale xa a democracia representativa, esa que representa os intereses empresariais de algúns, senón que nós, cara adiante, para contribuir ao cambio deste modelo no que, sinceramente, temos a obriga de refacer a democracia, como sempre fixemos os homes e mulleres de esquerda, creo que agora eses homes e mulleres votantes do Partido Socialista
teñen que ser coherentes e darlle oportunidade á Esquerda Unida. Estou completamente segura que se nos dan os votos esa ferramenta democrática magnífica para cambiar a realidade, non os imos a traicionar. Polo tanto, o futuro depende de nós, pero tamén depende de que todos vos constituades unha rede profunda, democrática e sexades os nosos axitadores para cambiar a realidade aí fora, que hoxe vai a ser en forma de campaña electoral, pero que no mes de maio tense que traducir en votos. Polo tanto, remato xa dicindo que temos que refacer a democracia, que seguramente nese proceso que iniciamos da refundación da esquerda o elemento central ten que ser este, porque efectivamente o grande éxito do capitalismo non somente foi convertirnos aos traballadores e traballadoras en consumidores, senón que realmente o que conseguiu foi que as chamadas forzas de esquerda practiquen as mesmas políticas da dereita, e para eso non servimos, compañeros e compañeiras. Queremos chegar aos concellos para que corra o aire fresco, para cambiar a nosa realidade, e que, por suposto, no colectivo, no día de mañán, podamos decir alto e claro que Esquerda Unida é útil. Por todos vos, desexándovos a maior sorte do mundo, é unha honra estar aquí e, por suposto, eu tamén me constitúo en piquete informativo para axudar a esta organización en Vigo a crecer non só en votos, senón tamén para que cheguemos aos nosos concellos. Saúde e República.